E ollo porque hoxe temos unha iniciativa que nos ten absolutamente emocionados, emocionadas. Unha iniciativa que chega dende un instituto coruñés, o Rafael Dieste. Aquí tamén se fala galego. Dende este instituto lograron facer un auténtico fenómeno social animando a moitos comercios a que utilicen o galego e colocándolles este pequeno cartaz que pon aquí tamén se fala galego, onde recorda e fai recordar este cartaz a todos aqueles que pasen por ali, os clientes, que dentro nese establecemento falan galego dun xeito natural. Bueno, é un fenómeno absolutamente precioso que tamén chegou o Depor, o Celta, o Racing de Ferrol, o Lugo, a músicos como James Rhodes ou Tanxugueiras, actores como Viggo Mortensen, como actriz María Vázquez, unha auténtica maravilla, unha gozada. Hoxe van estar aquí, atención, a rapazas e rapaces do Rafael Dieste, o alumnado e tamén profesorado. Hoxe vestímonos de gala, será un auténtico honor falar con eles, con elas, ata as 2 da tarde, aquí na Radio Pública. O proxecto do que hoxe quiximos falar tennos absolutamente fascinados. É un proxecto que naceu dun instituto da Coruña, o Rafael Dieste, e que en poucos días se converteu nun extraordinario fenómeno absolutamente transversal e rachador. O proxecto leva por título Aquí tamén se fala galego e, en principio, bueno, pues a cousa parece simple, non? O alumnado entra nunha tenda, preguntan se poden poñer un cartaz con ese lema e logo fan unha foto que circula polas redes sociais. O cartaz pon en grande Aquí tamén se fala galego. E a partir de entón, o comercio ou tenda pode lucir con orgullo que ali dentro tamén se utiliza o idioma de forma natural. Pero a cousa non queda aquí. O Rafael Dieste logrou sumar ao proxecto máis de 150 centros educativos, centros de comercios e, atención, clubs de fútbol, actrices, actores, músicos e músicas. Hola, son María Vázquez, son actriz. Agora mesmo estou en Madrid, pero aquí tamén se fala galego. Porque o galego non é só dos galegos e das galegas, senón que tamén é da xente de Madrid, da xente do País Vasco, de Cataluña, de Andalucía. Hola, somos Tanxugueiras e xa sabedes que aquí tamén se fala galego. Lembrade que somos uns afortunados e unhas afortunadas de poder ter un idioma propio, de poder ter unha lingua propia, de poder ter esta cultura que temos. Hola, son James Rhodes. Sinto que Galicia é o meu fogar espiritual. E por iso, é porque Galicia é para min o lugar máis formoso da terra. Hola, soy Viggo Mortensen y pienso que las lenguas son el tesoro de los pueblos. Por iso hoxe en Galicia, onde estea, tamén falo galego. Son Kevin Vázquez, xogador do Celta, e aquí tamén se fala galego. É o noso idioma, é o que nos fai diferentes, se conserva toda a tradición da nosa terra, a cultura, e é o que falábamos cos nosos pais, cos nosos avós. Eu cos meus amigos sí que falo galego habitualmente, pois coa familia tamén. Eu cos meus pais e miñas avoas tamén falo galego, pero a verdade é que eles tamén, desde sempre, na aldea e todo, falaban o idioma. Aquí no Depor tamén se fala galego. Aquí tamén se fala galego, estamos moi emocionados, de verdade, para nós é unha honra recibir unha ampla representación destes argallantes dunha iniciativa única, a comunidade educativa do Instituto Rafael Dieste da Coruña. Podedes aplaudirvos, de xeito espontáneo, que se note un aplauso que acaba de sair do corazón. Profesor Arcadio González Novoa, moi bons días. Bo día. E benvidos, benvidas, Moitas grazas por ternos aquí neste estudio precioso, maravilloso e con esta presentación que acabades de facer que non podemos estar máis orgullosos. Este é o estudio das grandes ocasións, aquí non entra calquera, aquí entran os grandes nada máis. Agradecidos, sí. agradecidas. E agora falamos cos rapaces e rapazas que a fin de contas son os protagonistas, non? Pero como profe, Alberto Pombo, ti e toda a comunidade de profes docente, como vos sentides ante algo que é realmente alucinante? Sentímonos coa sorte de formar parte dun instituto, de ter a sorte de ter a un alumnado que ten a capacidade de levarnos a facer cousas como esta. É dicir, son elas e son eles os que prenden a mecha, os que nos levan, os que nos forzan, os que nos animan, os que nos marcan o camiño
para facer distintos proxectos no instituto. Este é un deles, aquí tamén se fala galego, está tendo moita visibilidade, pero hai moitos outros, hai moita xente no instituto facendo actividades literarias, levando a escritores, hai profesores de bioloxía facendo actividades tremendas con primeiros con xente de primeiro nivel do mundo científico que ven a falar o instituto, facendo saídas onde estaban na Olimpiada de Xeoloxía, de Bioloxía, hoxe mesmo na Olimpiada de Filosofía, outro día no debate académico de Galicia na Barrie. É dicir, o noso centro ten unha calidade humana no alumnado, nas familias, no barrio, na contorna, que nos leva aos profesores a facer este tipo de cousas. Unha porcentaxe alta de alumnado que non é nacido, son galegos e galegas absolutamente, non? Pero non nacidos en Galicia ou na Coruña. Sí, temos a gran sorte de estar nun barrio ou de coller zonas da cidade, barrios da cidade que están acollendo a moita xente que ven de fora do país, que ven de fora do Estado e que ven con moitísimas ganas de aportar, de traballar, de ser de enriquecer a nosa vida diaria, o noso centro, a nosa cidade, o noso país. Somos moi afortunados nese sentido de estar xustamente situados aí. Sí, máis do 25% do alumnado do noso centro ven de fora do Estado. Bueno, xa ves, temos a campaña de dinamización lingüística máis famosa do país. É fantástico. Oli, moi bons días. Oli Rivas, alumno de segundo da ESO. Ti és originario de Venezuela, levas 5 anos conosco e és o encargado das grabacións, non? Ti és o encargado, dixeches, isto fago eu, grabacións do vídeo, non? Sí. E como é? Como é gravar e como é estar mergullados neste proxecto tan chulo? Non, pois está moi guai, non? Poder falar con artistas, cantantes, non? Galegos, sobre todo, e poderles gravar para o noso proxecto, non? É un orgullo. Grabades en vídeo e en audio? Que guai. Sofía Ouro, hola Sofía, bos días. Bos días. Alumna de primeiro de bacharelato, modalidade de Ciencias Sociais. Teño aquí a ficha feita, que, vamos, isto como... que tal? Moi ben. Como te sentes tamén formando parte deste proxecto? Pois a verdade é que un proxecto que xa acompáñame desde hai moito tempo é moi gratificante ver ata onde poden chegar a veces cousas que pois non pensas que pode chegar tan lexos unha campaña como esta ao principio, non? É moi satisfactorio ver que realmente a xente tamén fala galego, que creíamos, moita xente creía que en Coruña pois había como eses prexuicios de que non se fala galego. É moi... Acaba de saltar a noticia, podemos cantar o bingo, porque isto é unha das cousas máis bonitas, non? Que sempre caemos no estereotipo de que a Coruña, cidades urbanas, que efectivamente o nivel do galego igual non é o mesmo que nos gustaría, ou o mesmo que outras vilas e concellos, pero cando se peta un pouco a porta, agroma o galego, non? Sí, sí. Iso está moi ben. Juli, moi bons días. Dixeno ben, non? Juliamni Godoy, que é alumna de primeiro de bacharelato, modalidade de humanidades. A ti gustan as humanidades, non? Sí. Sabes que todo mundo quere ser de ciencias agora, pero ti es humanidades. Atención, porque Juli, en cuarto da ESO, iniciaron a campaña con Alberto Pombo, a quen enviamos tamén un saúdo, e o maravilloso desta alumna é que ti estás exenta de galego. Ti es de Venezuela, estás exenta do idioma de galego. Sí, yo llegué hay un ano, unos meses, llegué aquí y desde o principio supe que quería aprender a falar galego, que quería conectar coa tradición da cidade, de todo. Pero se estabas exenta, para que te metes? Co ben que estás, que sei, facendo outras cousas, pero estar aquí aguantando a estes... E ainda así dixeches que sí. Foi una experiencia increíble, una oportunidad para mantener a tradición da cidade, de los galegos, de la lingua. Siéntome moi agradecida de formar parte da campaña realmente. Non sigas que eu emocionome rapidamente, Sara Piñeiro, hola Sara, bos días. Primeiro de bacharelato. E para ti que significa este proxecto? Pois para min significa unha actividade que, aparte de toda a dinamización que fai da lingua, tamén chegou a, quizás, unirnos a nós como compañeiros do instituto. Quizás incluso coñeces a xente que ata un certo tempo pasaba desapercibida para ti, agora por unha campaña na que estamos todos unidos pola mesma causa, agora de repente somos todos como unha gran familia que ten toda o mesmo propósito. Que ben. Contádeme isto de cando chegades a un comercio, non? Cos cartéis, a ver como é.
vos chegades alí, hola, que tal? Hola, que tal? Que queres comprar? Non me veño a comprar nada, veño aquí a traer uns cartéis, máis ou menos así, non? A ver, contame, Oli, como é? A ver, pois chegar e calquera comercio, non? Sí. Preguntar se podes facer unha campaña para o instituto e tal, e contarlle un pouco de que vai. E xa al saber do que vai xa acceden a maioría. Sí? Que tal responden? Ben? Moi ben, moi ben. Sí? Yeah. En xeral non diga, no, yo en política no quiero meterme. Este tipo de cosas. Non tiveste respostas raras ni nada? E dicir, a xente sempre... Sí? Sí. Pois iso é alucinante, non? Porque é outro dos estereotipos que rachamos cando pensamos que o idioma que non interesa, que é unha cosa que está aí e tal. Sí. E cando petas a porta, a xente é receptiva tamén a campañas como esta. Claro, eso é algo que Alberto Pombo, que foi o ideólogo un pouco do lema da campaña que empezou ano pasado con cuarto de a facelo, é un pouco do que unha das cousas que traballou na aula cos rapaces precisamente, que esos prexuizos son prexuizos, é dicir, son prexuizos que están na cabeza das persoas, de algunhas persoas, non? De todos nós, de algunha maneira, non? Pero precisamente a acción racha con esos prexuizos e o alumnado non os ten. Chega a esta acción sen prexuizos, entón demostra que a realidade é moito máis galegofalante do que poderíamos pensar. O ano pasado colocamos 500 cartaces no 500, instituto. Este ano probablemente cheguemos no instituto os 1.500 ou os 2.000, pero claro, é que estamos falando de que hai, decías antes 150, pero é que claro, cada día entran centros, estamos xa por riba dos 180 centros educativos en toda Galicia, co cal calculamos que se poden poñer, non sei, 20.000, 25.000 cartaces en toda Galicia. Isto demostra que ademais que a xente está contenta de que os rapaces, a mocidade leve un cartaz que pon aquí tamén se fala galego, o seu negocio, o seu local, e que o acolle ben. O ano pasado eu creo que non houve prácticamente ningunha experiencia negativa neste sentido de que non se poida poñer. Mais alá, o mellor de algún comercio que non está a persoa encargada, entón o empleado pois di, mira, pois non sei se o podo facer, momento, tal, claro. Sí. Sofía, igual na vosa contorna, non sei, igual non é galego falante ou non... Este tipo de campaña, sobre todo entre a rapazada, a recepción, a receptividade que pode existir, non? Entre colegas, compañeiros, compañeras de clase, como é? Como ves ti? A verdade é que sorprendeume a mí personalmente moito a reacción que tuvo todos os meus compañeiros, a xente a esta campaña. Ao principio pensaba que iba a ser pois unha campaña que facíase para facer fora do instituto, pero tamén chegou moito dentro. Coñezo persoas que convertíronse galego falantes dentro do instituto tamén, que tamén moitas veces é como se falan no instituto vanme xulgar porque son eu a única que falo galego ou cousas así, pero sorprendeu moito que houve xente que sí, que empezou a falar galego no seu día a día. Houve xente, incluso rapaces como a miña compañeira que non son de aquí, que están exentos, tamén como que empezaron a querer moito máis a lingua. En xeral foi moi ben recibida, a xente como que cambiou moito, pode ser a súa maneira de pensar respecto ao idioma. Juli, ti es un exemplo de integración. Por que importante? Por que bonito aprender idiomas? Ti igual non estás obrigada a aprender galego, podrías vivir ben igual, sen ningún tipo de problema, pero crees que no lugar onde se fala un idioma é bonito aprendelo e é enriquecedor, non? Por que? Por que crees que é así? Eu creo que ti eres de donde naces, pero tamén eres de donde vives. Déxame apuntar isto. Esta frase é moi boa. Un aplauso, por favor. Esta frase, como lema, é maravilloso. Prosigue, Juli, por favor. Entón, miña familia chegou aquí e, claro, foi un cambio por completo, pero siempre supimos que queríamos integrarnos, no estar siempre distintos a las culturas, a las tradiciones de esta ciudad tan hermosa. Decidí que la mejor forma de integrarme era falando galego, era aprendiendo idioma, culturas, tradicións. Hay cosas que non sei, obviamente, pero en a miña casa, pues, ayuda a mi papá a falar galego. Sí. Vemos novelas en galego, a televisión. Entonces, foi unha forma de empezar
a sentir una cidade nueva como o lugar donde vives, o lugar donde quieres estar, o lugar donde perteneces. Entonces, con todo esto de la campaña, que ahorita se ha extendido muchísimo más, incluso hemos estado haciendo entrevistas con distintos artistas galegos. Sí, con SES, por exemplo. Con sí. SES. Esa que faz entrevistas SES, non? Sí, vale, yo. moi boa, Para quitar o graciña. chollo, iso é o malo do asunto, pero bueno. Graciña, entonces se extendió a campaña por completo. A miña familia está súper orgullosa. Todos en Venezuela lo saben. Es impresionante, o sea... Nos chegamos a Venezuela, a Caracas, e chegamos por ali, sí. Preguntanos se coñecemos a Juli, xa nos invita a xente, non? Sí. Juli, tal, sí. Foi impresionante e foi unha oportunidade de verdade de integrarse. E a vos sorprendevos, Sara, as rapazas e rapaces que sodes, que nacestes aquí, que veña xente de fora, que se integre grazas ao idioma, que vos parece? É algo totalmente increíble, non? Pero moi inesperado ao principio, porque é o que diste, para que o vas facer se non tes a necesidade, non? Se estás exento. Pero é que tanto nós como eles teñen este amor pola lingua que é totalmente indescriptible e que non é algo que penses que vai a pasar e que acaba pasando. Tamén dende o principio con Alberto dicíanos, para que vades falarles en español, se podedes facer en galego, e o único que vades facer é enriquecer a súa cultura e o seu coñecemento. Ao final o que están facendo é aprender, e eso nunca vai ser algo negativo. Que o máis complicado? A ver, Oli, ha sido a un neofalante que nos está escoitando e decir, pero se estes rapaces e rapazas están o facendo tan ben, bueno intentar. Alguén que non estea en contacto con idioma, que o máis complicado ao seu principio? O máis complicado no principio é non practicalo, non falalo. Outra frase impresionante, de verdade. Por qué? Explícame un pouco isto. Porque para falar un idioma tens que equivocarte, tens que aprendelo, tens que facelo. Sí, señor. Pero esta xente buscádela vos ou aparece no cole, porque é maravillosa. Tedes que estar moi orgullosos, É o que dixen ao principio, temos a sorte de ter esta xente no instituto. O sea, é de estar no barrio no que estamos, é de estar na cidade na que estamos, na cidade da Coruña, en entorno urbano, no barrio coa densidade de poboación máis alta de Europa, Agra de Orzán. Sí, señor. Como di Xurxo Souto, Agra de Orzán é mundial, internacional. Sí, señor. Onde queredes chegar? Cal é a meta deste programa? Que vos gustaría que quedase así como pouso? Que empezar? Bueno, yo creo que hemos llegado lejos, bastante lejos, pero yo creo que siempre podemos seguir creciendo, seguir ampliando a campaña, así como hemos ampliado con os de entrevistas, canciones. Yo creo que hay muchas vías para seguir ampliando y que pues todo tenga el mismo objetivo, que es pues aumentar el uso de galego, acabar con los prejuicios. Yo creo que siempre podemos mejorar, siempre se puede seguir, pero es impresionante o que entre todos hemos logrado. Que tens que estar moi orgullosos, Sí. E Sofía, eu non sei se vos sodes futboleiros, outro día estaba en Riazor e casi me atragou co bocata que estaba cando vexo ali no cartel, aquí tamén se fala galego, cando escoito futbolistas do Depor dando ese paso adiante, isto tamén é moi emocionante, non? Que xente pública se adira a este proxecto. Sí, é moi emocionante, eu estaba ali tamén, moitos compañeiros que perteneceron á campaña tamén estaban ali. Nese momento tamén daste conta un pouco de a onde chegamos, non? Porque hai veces que non se ve, faz e dis, pois hai moita xente que o está facendo, quedas abraiado cando ves os vídeos como o de James Rose, cousas así, tan xugueiras, pero hasta que, por exemplo, estás no estadio e ves que a onde chegamos todos xuntos, que ves que unidos podense lograr moitísimas cousas, e ves ali en riba, aquí tamén se fala galego, o presentador falando sobre a campaña, e dis, como que chocas ca realidade, e dis, estamos facendo algo moi grande, sínteste moi ben. Pasouxe ti tamén, Oli? Sí, pois a verdade é que sí, non? Estar ali no estadio, estar vendo o partido no descanso, ver unha parcarta que poñía o Depor aquí tamén fala galego. Isto é tremendo, E para mí
o final do proxecto é que calquera recuncho de Galicia se fale galego. É o que queremos conseguir, non? Desde o meu punto de vista. No, tal como sodes, vamos, Galicia xa se me queda curto, porque sodes capaces, eu diría xa hemisferio norte. O se vos mete unha cousa na cabeza, esa hora sodes imparables. Bueno, ao final, o peor galego é o que non se fala. Madreña, de verdade. Sí, Sara, vas moi ben. O peor galego é que non se fala. Ainda que ti cometas erros ou non digas unha palabra ou a digas mal, o feito de estar intentando falar unha lingua como esta, xa tes todo gañado. Profe, aquí tamén se fala, ese o cancelo que se está movendo, o que podemos adherirnos calquera de nós, non só rapaces e rapazas do cole, do instituto Rafael Dieste, por suposto comercios, pero ese tamén é a meta, non? Sacar este cancelo do instituto, convertelo en algo universal, que é o que estades facendo. Sí, de feito xa estamos atopando que a través das redes, sobre todo, hai moitas negocios, clubs deportivos, institucións que algúns xa están facendo o seu propio cartaz co seu deseño. Hai un club de voleibol que fixo unha adaptación pola súa conta, en fin, entón isto xa está un pouco en mans da xente, nos lanzámolo e agora pois que a xente o recolla e que o leve o seu gusto coa súa maneira de facer as cousas. Isto estudará ese día de mañá, o que estáis facendo quedará para a historia. Oli, Sofía, Giuliani, Sara, Arcadio, profe, Alberto Pombo, que lle enviamos tamén un saúdo. Moitísimas grazas, rapaces e rapazas. Podedes tamén outro aplauso para vos, para agradecervos, e para este presentador simpático e tamén agradecido. Grazas de verdade, e volvede cando que irades. Estamos a casa. Muchas gracias. Moitas grazas.